Operación pijama de corazón, zapatillas violeta, bata de lunares. A muller colleu o sobre mantendo o sorriso amable e marchou pola porta do lado da barra. Damián e máis eu seguímola ca mirada e cando desapareciu mirámonos entre nós. El puxo a mirada de neno tras niño que viera aquel día que nos cruzamos pola rúa. Sorrín. Segundo piso, a 207. Vale, xa os mando. Falaba a señora mentras se chegaba. Podedes subir, dixo sinalando a porta que había detrás de nós. Tedes unha habitación, está arriba a camareira. Damián doulle as gracias, colleu a bolsa e foi cara onde sinalara a muller. Mirei para a muller e puxome un sorriso cómplice que seguramente requería algún comentario amable pola miña parte. Pero como non tiña práctica, botei a correr cara a Damián, porque me sentía bastante perdida sen el. Pensei que non viñas, dixo Damián desde o medio das escaleiras. A onde imos? Preguntei. Aínda que era obvio que íamos á habitación 207. Han de ter unha habitación para nós. Imos pasar aquí unha temporada, dixo Damián con seguridade. Cunha seguridade que lembraba a dos gardas amarelos. Estaban nos esperando? Preguntei. Damián volviuse e miroume serio. Imagino. Seguiu cara adiante. Bos días, saudou a que debía ser a camareira. Convidounos a entrar. A habitación era acolledora, igual que o resto do pobo, cun luxo soterrado baixo a humildade da discreción. A camareira abriu a porta do cuarto de baño e dos armarios para amosarnos o que con tanto agarimo prepararan. Despois abriu outra porta que estaba a carón da cama e que daba a outra habitación, moi parecida á primeira, aínda que un pouco máis espaciosa. Aquí tes algo de roupa, espero que che guste, explicou a camareira dirixíndose a min. Gracias, dixen. Sí, seguro que sí. A camareira saiu pola porta da segunda habitación, que daba ao corredor. Eu, animada polo meu instinto natural de cotillear, achegueime ao armario a ver que roupa me prepararan. Sen preocuparme sequera de que alguén tivera roupa do meu talle lista para que eu a usara. Sen pensar sequera en que alguén estaba agardando por min antes de que eu mesma soubera que ia chegar. Gústache? Preguntou Damián. Claro, e sen ter en conta sequera que Damián estaba na mesma habitación vendo como desataba a miña mala educación. Sí, dixen avergoñada, sen mirarlle a cara. Pechei as portas disimuladamente, con ganas de seguir vendo o que había para min, pero sen querer parecer desesperada por velo. Vasme contar por que hai todo isto preparado? Según ti, fora todo tan de improviso? Eu tiña que traerte ata aquí, a ti e a máis o sobre. É todo o que sei. Ás veces é mellor non facer preguntas. Non podía dormir e agora sí. O resto venme dando igual, explicou con certo desencanto. E agora? Preguntei. Agora eu quedarei ali, dixo sinalando a outra habitación. E ti aquí? Insistín. E non sei máis, sentenciou. Daquela que se supón que teño que facer, reinsistín. Eu sei, no, dixo marchando da habitación e pechando a porta detrás del. Tampouco me preocupou. Fun detrás del e pechei por dentro. Unha vez feito, abrín as portas do armario e disfrutei do que había dentro. Roupa e vestidos de todas as cores e modelos. E eu lía tan ben. E o sol descubriume unha fiestra ao porto, o mar. No porto había unha actividade frenética, máis polo reducido do espazo que polo exceso de xente. 4 embarcacións descargaban caixas de peixe que aínda olía a mar. De súpeto, o ruído dun sobre deslizándose por debaixo da porta devolviume ao interior da habitación. Desconfía. Acabouse.